Retomamos entón co seguinte relatorio. Hoxe temos aquí connosco a Inma López Silva para falarnos de maternidades diversas. Inma López Silva naceu no ano 1978 na cidade de Santiago de Compostela. Actualmente é mestra na Escola Superior de Arte Dramática de Vigo. É labor que compatibiliza coa escrita de obras narrativas, ensaios e unha publicación con carácter periódico en La Voz de Galicia. É licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela, onde se doutorou cunha tese sobre o sistema teatral galego. A súa primeira obra publicada, Rosas, Corvos e Cancións, viu a luz nos albores do século na editorial Galaxia. Nesta editora tamén publicou algunhas das súas obras máis destacables, como Memorias de Cidades en Luz, que nos acompaña ali ao fondo, novela gañadora do Premio Blanco Amor e o Arcebispo San Clemente, que percorre a vida do protagonista anónimo a través de boa parte do século XX, ou Aqueles días en que éramos malas, premio Antón Losada Diéguez no ano 2017 e que obtivo críticas enormemente positivas pola perfecta conxunción da vida de varias mulleres que están no cárcere transitando entre a comedia e a traxedia. Ademais, abordou o xénero ensaístico con Maternosofía, a obra que nos preside, obra que amosa a súa propia experiencia de xestación e parto, tratada cunha pluma áxil e lonxe de artificios e ornamentos. Con Chámame señora, pero trátame como a un señor, a escritora desmontou o presunto sistema igualitario e aberto do mundo da cultura. Abordou así as dificultades ás que as mulleres seguen a enfrontarse nun sistema que a cidadanía concibe como a excepción, como un espazo a marxe do machismo. A través de poderosas imaxes visuais, como a entrada do Consello da Cultura Galega, as ideas de López Silva calan nas súas lectoras. Quero, entón, polo tanto, pedir un forte aplauso para Inma López Silva para pechar este día de hoxe, no que tratamos a maternidade na nosa literatura, unha maternidade que segue nas marxes do canon, que segue sen ser comprendida por moitísimas persoas. Polo tanto, pídovos un aplauso e doulle a palabra a Inma López Silva. Ben, moitas grazas. É un gusto estar aquí pechando esta xornada que estou segura de que foi intensa. Non puiden asistir ás sesións da tarde porque me coincidía desafortunadamente con outra actividade, pero bueno, estiven seguindo en redes toda a vosa actividade de onte e creo que está sendo moi fructífero. Para min resulta moi difícil falar de min. Creo que aludían antes a que era moi raro falar de Lupe Gómez estando Lupe aí, non? Pois tamén é moi extraño falar da obra dunha mesma, non? Porque unha xa escribiu, non? Que xa dixo todo o que tiña que dicir cando escribiu. Por iso, o que vou facer hoxe, en realidade, non é exactamente falar da miña obra, sino intentar verme desde fora, aínda sendo, obviamente, o meu punto de vista, no contexto e, sobre todo, nas reaccións que xeneran o tratamento de algúns dos temas das miñas novelas, ou da maternidade entre eles, concretamente no resto do feminismo. Un pouco así como enfoquei. Vou ler para asustarme ao tempo, por iso me levantei a coller o móvil para poder ver o tempo. Ben, vou facer a lectura, pero non vos preocupedes que vou entoar para que non sexa aburrido, de verdade. Ben, entendo a literatura como un exercicio revolucionario de intervención política. Non asumo o papel da persoa intelectual sen o aproveitamento da súa visibilidade e da súa capacidade para comunicarse cos demais, para intervir e azuzar o pensamento crítico. Por iso, non creo nunha literatura de exclusivo entretenimento nen boiña, e máis sendo muller. Non podemos enredar, encantar as pombas e as flores. Isto é compatível con fuxir dos panfletos, do aleccionamento, do liderado e do pensamento hexemónico. Nin para posuílo eu, nin para sumarme ao profesado por outras persoas. O uso do concepto de poder como verbo que postula o feminismo é precisamente o alicerce desta posición e por iso enfronto activa e radicalmente calquera uso do poder como substantivo, como algo que se detenta e se posúe, que se emprega para dominar e someter. Mesmo se ese uso procede do propio feminismo. A crítica sinala de cote algunhas preocupacións constantes na miña obra, das que non sempre son totalmente consciente, pero creo que podería suscribilas. Unha relectura crítica da historia, a violencia ou o poder entendido como sometemento do outro, a subalternidade das mulleres, a maternidade, a ironía como fórmula distanciadora,
a ruptura entre o ser e o parecer, contar un argumento que relata uns feitos para tratar un tema xeral de carácter crítico. Por todo iso, din de min que son unha escritora feminista. E, porén, non son aceptada pola suposta ortodoxia feminista galega. Acúsanme de, e estas son palabras ditas sobre as miñas obras, superficial, liviá, machista, burguesa, antigalega, españolista e ignorante, cando non empregan o eufemismo superficial ou liviá. Mala escritora e comercial. O certo é que obvian que sempre me definín en público e en privado en numerosas ocasións como feminista, nacionalista e marxista. Tamén obvian que na miña práctica literaria e intelectual procuro ser coherente coa miña autodefinición. E obvian a miña formación e discurso público, que están situados voluntariamente máis na base do Parnaso que no cumio, pois creo firmemente que o meu lugar como escritora non é defenderme das demais persoas dedicadas a isto e que no fondo e na superficie me ven como competidora en diversos aspectos, senón chegar a xente con ese discurso crítico ou simplemente reflexivo. Mentres divagamos en debates valeiros e loitas de egos, perdemos ocasións de ouro para escribir historias que axuden a amosar a quen nos lea que o mundo pode e debe ser de outra maneira. Os motivos, aínda que falei un pouco disto en Chámame Señora, pero trátame como a un señor, hoxe veño aquí a reflexionar sobre un feito ben curioso relacionado con eles. As actitudes máis agresivas e patriarcais cara a miña capacidade intelectual proceden do feminismo. Claro que iso forma parte dos motivos e a análise que pretendo máis contextual que a persoal é, en realidade, o contido desta charla, a través das polémicas pequeniñas, como todo neste pequeno país, surdidas arredor de algún dos meus libros. Maternosofía, o que está por aí, falaba en 2014 dun modelo de maternidade contraria á do ecoloxismo feminista. En abril daquel ano, Susana Sánchez Arins publicaba na plataforma online A Sega unha recensión titulada Maternosofía, suficiencia racional versus instinto maternal, onde acusando o libro de Livián, por basearse na dicotomía racionalidade versus instinto, arremetía contra o alicerce irónico do libro, acusando de superficial, de realizar unha reflexión arredor da liberdade das mulleres para optar polo modelo de maternidade que quisesen. Dicía ela, e cito, non animal, non mulleril, esta posición recorre todo o texto, mas insistimos, ese conflito non deixa de ser banal, evidenciando no avanzo do discurso a asunción como naturais de toda unha serie de actitudes e comportamentos nunca cuestionadas e que, en realidade, apuntalan e fortalecen a discriminación estrutural das mulleres. Fin de cita. A autora da crítica, seguramente esquecendo que o libro era justamente un diario dunha muller falando do seu propio proceso maternal, era eu menos libre, era responsabilidade miña a discriminación das mulleres por cuestionar outro modelo de maternidade? Resume a súa visión do seguinte xeito, e cito, en fin, que se a maternidade moderna consiste en ocultar a gravidez no traballo para que non nos teñan por flebeis, queixarnos de que non haxa saldos para roupaxens premamás, gostar do tocólogo garrido e castelán falante, dubidar entre escoitar Mozart ou os Beatles, para estimular o bebé, sen cuestionarnos a distribución de responsabilidades parentais e laborais, o capitalismo marcante de hábitos e condutas, o tratamento que a medicina oficial faz da preñez ou as maneiras de educarnos ás crianzas, quase mellor cultivar o instinto antimaternal. Obviamente, había aí unha simplificación de cuestións que Maternosofía trataba desde a ironía, que, estilísticamente, servía para destapar unha contradición presente por aquela altura e aínda hoxe no feminismo, que se autodefinía como ortodoxo, como se iso fose compatible co propio feminismo. Ese modelo de maternidade considerado natural e biolóxicamente respectuoso coa feminidade, coa súa aparente crítica antiburguesa, non é máis que un sucumbir ante o poder de sometemento das mulleres que implica o patriarcado, ao volver reducilas ao modelo de nais no fogar, retiralas dos espazos productivos e condenalas á dependencia económica e emocional da familia baixo a sublimación do factor instintivo e irracional. Unha vez máis, mulleres reducidas a seren corpos que só producen man de obra, cuidados, alimentación, atención, crianza. A idea do libro podería resumirse ben neste parágrafo, cita. Coido que iso de que nos educan para sermos nais abnegadas no sentido da perfección maternal é moito máis recente do que parece. Forma parte, en realidade, dun determinado feminismo algo perverso e involutivo, moi vinculado co ecoloxismo, que cree que a sociedade moderna, e, en consecuencia, a liberación das mulleres, racha coa esencial definición da identidade feminina
a través de algo tan natural como a maternidade. Velaí, por tanto, tanta abnegación que teima en suplir a mala conciencia de ser nais traballadoras e intelectualmente independentes dos nosos fillos cunha redefinición do rol feminino desde o emocional, o sentimental, a perfección materna, dedicarse íntegramente a esa identidade natural da que é muller porque pare e aleita, como o resto das mamíferas, por certo, en lugar de outra identidade que tanto custou lograr, a de quen é muller porque pensa como tal. Así coido foi entendido pola maior parte das lectoras e lectores. Foi curiosa no seu momento a capacidade do libro, por certo, para chegar a un determinado público masculino. Mais non polo feminismo autoproclamado hexemónico da literatura galega a través da plataforma que publicaba a recensión deste meu libro e que nos anos seguintes non volveu a atender ningunha das miñas publicacións. Eu creía sinceramente que a tese do diario estaba clara, pero así fun acusada de ser pequenoburguesa e eurocéntrica por esta cita concreta, esta cita miña. É difícil que unha muller nova criada na Europa do presente, traballadora e cun certo acceso á cultura, atope a súa vocación absoluta na maternidade full time. Isto é, por exemplificar a través da sociedade de consumo esa animalización das mulleres preñadas ás que se exclúe de algúns dos factores antes construídos para nós, a roupa, por exemplo. Iso sí, salientábase que a mellor Inma López Silva estaba nos fragmentos máis literarios, máis líricos do libro, ali onde non había opinión, pero sí literatura, as pombas e as flores, nunha plataforma de crítica feminista. É curioso que New York, o meu anterior libro en forma de diario persoal, moito máis superficial, se queren, pois o consumo centraba unha reflexión sobre o capitalismo, acorde coa descripción da cidade que lle daba título, moito máis cosmo e divulgador, non espertou así a ira antiburguesa de certas ringleiras do feminismo galego. A causa, New York, non irrompía nun discurso do que se apropiaran determinadas persoas. Era inofensivo. Eu podía decir ou pensar o que quisese mentres non escribise sobre feminismo fora do control dun determinado discurso. Entendino ao ver que o pequeno rebumbio armado por maternosofía e a recepción airada desde ese feminismo que se imitaba moito a un discurso único. Único ata que, en realidade, sen pretendelo, ese meu libro que só quería ser unha plataforma un pouco crítica de autoficción meteu o dedo na ferida. Cando o meu editor leu o borrador de Chámame señora, pero trátame como un señor, indicoume que ese libro ia provocar un cataclismo. Exageraba, obviamente, porque aquí nunca hai cataclismo sobre nada, pois o único que recibiu foi silencio. Silencio en sentido polémico, quero dicir. Obviamente, o libro recibiu as habituais recensións e críticas nos medios de comunicación e espacios online, polo xeral gabanciosas. Habería moito que falar sobre a tendencia a gavancia da crítica literaria galega. Sobre todo despois do certo éxito da miña novela anterior, aqueles días en que éramos malas, arredor das mulleres como vítimas da súa propia subalternidade, entendendo como tal a maternidade, o cárcere, a violencia, a prostitución e a religión, así, case que en pé de igualdade. Non houbo ningún tipo de resposta a algunhas das cuestións comentadas en Chámame señora, pero trátame como un señor, que abertamente pedían un debate desde a reflexión arredor da violación ata as referencias a feitos concretos acontecidos en espazos recoñecíveis e recoñecidos da cultura galega, pasando polo vínculo entre a literatura e a maternidade, o corpo, a competitividade e, en fin, unha chea de afirmacións que contradín a ortodoxia intelectual do nacionalismo, o feminismo e os estudos literarios galegos. O máis rechamante é que Chámame señora non foi comentado, nin criticado, nin aplaudido, desde ningún sector do feminismo. E iso que se trata dun libro que, aquí sí, desde o emprego das teses filosóficas e políticas do feminismo radical, analizaba o funcionamento do sistema cultural galego. Nin o libro, nin, por certo, a colección que abría Feminismos da Editorial Galaxia, a primeira de divulgación feminista na nosa contorna. Por suposto, o público, alleo a debates e divagacións, ateigou as redes de comentarios e traballou sobre as ideas da obra en clubes de lectura, algún que organizou Dani, que se ciscaron por toda Galicia diante do silencio condescendente tanto dos patriarcas como das matriarcas. De feito, o meu verdadeiro e constante, incluso gran contacto coas persoas que me len, comezou con este libro, igual que a conciencia de que, seguro que inmerecidamente, comezaban a ser moitas. Que pasaba, entón? No seu prólogo sinalaba que era un golpe na mesa, unha toma de posición provocada por unha necesidade de análise desde o feminismo da realidade cultural galega que, na miña opinión e segundo a miña visión, estaba sen facer.
Todas éramos conscientes de todo o que contaba o libro, e nese sentido non supuña novidade ningunha. Pero o certo é que, máis alá dos comentarios, referencias, xuntoiros e queixas, ninguén realizara unha análise con vocación de acción sobre iso que todas sabíamos. Ninguén. Ni sequera todas aquelas persoas que tan rápidas estiveran no pasado ao leccionamento alleo e ao reparto de certificados de pureza, feminista e non feminista, mas que recuaban a hora de deixar explicitada no papel a experiencia, o xuizo, a análise e a crítica, máis que o puro xustizamento, o aplauso condescendente ou a pílula dourada. A que se debeu o silencio? Recoñezo que é difícil posicionarse ante un libro como Chámame Señora. Obviamente, os señoros e patriarcas non ían nin sinalar os seus iguais, a fraternidade dos iguais en solfa, unha vez máis, nin moito menos enxuizalos ou a enxuizárense a si mesmos, pois o libro non estaba dándolles unha ocasión diferente da que lles daba o propio contexto social e ideolóxico desde 8 de marzo de 2018, ou algo antes, desde o sismo provocado polo Me Too. Tiveran ocasións relatadas no propio libro para posicionarse e actuaren feministamente. Prácticas na Real Academia Galega e no Consello da Cultura Galega, por exemplo, determinadas actuacións do sistema editorial e dos medios de comunicación, etc. Así que non ian facer xusto cando unha loira que xa as outras feministas acusaran de libiá andaba a tentar sacarlle as cores coas súas cousiñas. O que falase do libro delatábase, fose no sentido que fose. Así que o silencio era a resposta lóxica. Deixando aparte, por suposto, que na visión patriarcal deste noso estaribel xa nos bastamos as propias feministas para facernos la puñeta unhas ás outras e que, por tanto, os nosos discursos se anulen uns aos outros, como se conta tamén no libro. Fantástico favor. E o feminismo? A que se debe o silencio do feminismo? Seguramente a loita pola hexemonía. Pierre Bourdieu, nas regras da arte, definiu moi ben ese proceso dos campos culturais no que o recoñecemento do outro implica comezar a perder opcións para a túa propia hexemonía. Non se me ocorre alguén máis criticado polo feminismo francés que definise mellor o que practica o feminismo galego, ou ese feminismo galego no que todas pensades, porque se adxudicou a si mesmo a condición de hexemónico. Onde, ademais, o vencello co nacionalismo político e as súas teimas, voltas e loitas internas a miúdo confunden o debate e a visión conflitiva moi pouco sororizante da outra como a distinta ou allea. A clave está aí, nunha loita de discursos que na súa pugna tecen unha visión do país ou da cultura galega ou do que deberíamos ser en función de non se sabe moi ben que tradición, que concepto de nós, que concepto de mulleres. Non hai un único discurso, senón sistemas de valoración, polo cal o xuízo intelectual e mesmo estético se deben a construccións discursivas en que unhas cousas se vinculan a outras nunha sorte de modernización dun concepto de decoro. Hai un determinado tipo de muller para un concepto de nación e desde os anos 20 unha loita de dúas, quizáis tres, formas de entender a galeguidade desde o discurso intelectual que a día de hoxe se entretecen cos modelos de identidade nun tempo onde xustamente o cuestionamento xeral se verte sobre as propias identidades. Nesa rede contraditoria de opinións, querer seres, esencialismos, imposicións e vigilancias, a literatura ten pouco que facer. Mesmo o feminismo, en realidade, ten pouco que facer. É o surveiller et punir, Foucaultiano, como razón de ser e como forma de vivir. Vixiar e castigar. Aí navegamos. Quizáis cumpra reler desde ese lugar o berro de Penélope que Xoana Torres escribiu e todas corremos a facer noso. Eu tamén navegar. Esta hipótese de andar pola casa atopa nas circunstancias arredor do lanzamento do libro da filla unha pequena constatación, aínda que compre evocar, entre mentres, unha manchea de artigos meus publicados na Voz de Galicia que, en algunhas ocasións, moi poucas, lograron rachar o veo de silencio habitual sobre eses temas tan de noso dos que nunca se fala nos espazos públicos. Competencias entre escritores, silenciamentos a poetas, críticos que tamén venden libros, editores que non editan, críticas que non critican, premios que non se conceden a mulleres e mulleres que manipulan premios, lobbies que creen que hai un poder para repartir nesta minimísima cultura galega en que todo poder é, basicamente, manexar egos, señoras que miran outras señoras. O certo é que o acto de presentación en Santiago de Compostela, aquí, do libro da filla, publicado en febreiro de 2020, son uns días antes de que nos pecharan a todas, foi un bo síntoma do tipo de recepción que agardaba esta novela, que fala da ética da verdade fronte á mentira, da responsabilidade inherente ao exercicio activo do feminismo e do abuso sexual no ámbito familiar.
Naquela presentación da libraría Cronopios, un home que ademais gravou o acto sentado na primeira ringleira e colocando unha cámara nunha trípode, aproveitou a quenda de intervencións do público para acusar a autora de desinformada, literalmente, e en realidade de mala feminista, pois a ficción non resolvía claramente a distribución de culpas, tamén o cito, ante o caso de abuso. O acontecido na presentación, que logo se materializou nunha crítica a novela na súa versión en castelán, nunha páxina hoxe inatopable chamada Lectura Lila, en que se me acusaba de, cito, sacar a los violadores condenados de las cárceles para replantearlos si no serán hombres inocentes, sería o comezo dunha campaña de comentarios en redes sociais ao fío das recensións que realizaban as e os profesionais da crítica. Son paradigmáticos os comentarios ao post en Facebook do 11 de xuño de 2020, onde Tensi Gesteira, unha crítica coñecida do noso sistema literario, se refire á súa correspondente crítica en Lecturafilia, o seu espazo crítico. Mesmo cando insistía en resituar o debate no estrictamente literario e non no que ela denominaba políticamente correcto. O problema do libro, para esas persoas, radicaba no capítulo 1, onde un home condenado por violar a súa filla cita a unha xornalista, Helena, para pedirlle unha reportaxe na que el poida demostrar a súa inocencia, obrigándoa a tomar partido e decidir a quen cree. Polo visto, ese comezo invalidaba en sí mesma a novela, que realmente se resolve no capítulo final, ao que algunhas das persoas implicadas no debate declaraban non ter chegado. Noutros moitos casos, aínda non dicindo nada, era obvio o descoñecemento da trama. Son consciente de que se trata dunha novela incómoda que obriga a lectoras e lectores a situarse no rol de xuizas e xuíces e de reflexionar sobre a diferenza entre a presunción da inocencia e o dereito a ser crida. Ese é o verdadeiro sentido crítico da literatura, obrigar a lectoras e lectores a situarse nas historias que deben resolver coa súa toma de conciencia. En numerosas entrevistas durante a promoción do libro, así como na propia contracapa da publicación, sinálase que o verdadeiro tema do libro da filla era a ética da verdade fronte á mentira, ao colocar a responsabilidade sobre o xuízo dos feitos narrados non na propia voz narradora, senón na responsabilidade lectora. Obviando isto, María Reimóndez, nun longo comentario de bandito post en Facebook de Tensi Gesteira, sinalaba que, cito, dende un punto da ética, non é igual defender a postura de violadores que a das súas vítimas. Mais aínda máis importante, ese tipo de argumentos invisibiliza que libros como este non teñen nada de novidoso nin de incómodo, porque repiten o discurso dominante que é o que está presente maioritariamente en todas partes. Como xa dicen, non precisa de máis reificacións. Fin de cita. Obviamente, o libro non se construe así, e coido que é evidente para calquera que o lea. Basicamente porque non defende xamais a postura dos violadores. E, aínda que o fixese, non está a ficción para reflexionar precisamente polo seu poder evocador sobre calquera cuestión. Como pode o feminismo propor a ocultación dunha parte da realidade? Non é esa a postura cómoda da avestruz que en realidade nos afasta do debate profundo e verdadeiramente crítico que permite a acción? Reimóndez continuaba, obviando a propia estrutura polifónica do libro, sinalando que un dos elementos centrais dos discursos dominantes é precisamente eliminar voces e presentar as interpretacións do mundo que interesan para seguirse mantendo. Fin de cita. O libro da filla fai xusto o contrario, por iso é un libro feminista. Entón, por que ofendeu tanto e fixo erguer a voz a esas persoas que, non desde a visibilidade das súas tribunas, senón elaboraban un discurso que se pretendía hexemónico polo ton e pola virulencia? Por que ese discurso obviaba a lectura, quedaba co prexuízo e decidía espallalo? De feito, noutro comentario, algo máis adiante, aínda insistía nesa interpretación da lectura ausente, pois unha lectura presente do libro obrigaría a dicir xusto o contrario. Cito, se houvese moitísimos libros que falasen do abuso sexual a menores, de forma realista, e pon realista en mayúsculas, isto é, que as vítimas din a verdade por defecto, non ao revés, e polo medio aparecese un título como este que revitimiza, volve que o discurso patriarcal da dúbida sobre a vítima dá voz aos agresores, presenta as mulleres como liantas. Fin de cita. O libro da filla, xustamente, fala de vítimas ás que ninguén cree, especialmente as súas nais. Ou peor aínda, que aínda sendo cridas, son castigadas. Porque iso tamén pasa, e a literatura debería ser quen de contalo. Remataba Reimóndez, escritora ela mesma de novelas de éxito xuvenil, dicindo:
Libros como este neste ano e século simplemente sobran, e pon sobran en mayúsculas. Fin de cita. Mais por que reinventar dese xeito o argumento dun libro tan concreto? Por que espallar a idea de que o libro da filla conta o que non conta? Se rebater esa idea é tan fácil como ler o libro ou ler outras críticas publicadas. O certo é que diso tamén fala o libro, da capacidade para construir discursos falsos, fake news, que acaban tomando a realidade porque a nosa postura adoita ser a da cómoda aceptación, pois o sentido crítico compromete e obriga a tomar unha postura ética. Canto máis libres, máis incómodas estamos e máis incómodas somos para as demais, e esa liberdade procede do sentido crítico. O autoritarismo de novo cuño, ese que se procura a sí mesmo na construción dun discurso que se desexa hexemónico e por iso loita e loita e loita por impor esa hexemonía, emprega esa comodidade falaz, esa facilidade colectiva para a aceptación dun status quo que, en realidade, responde a uns intereses concretos, como calquer outro discurso da esfera pública. Nada é inocente, nin inxenuo, nin moito menos salvador. Curiosamente, o rosario de reflexións a raíz da falacia inicial propagaban a idea revestíndose de benpensantismo. Así, Beatriz Maceda escribía que, cito, a literatura debe poñernos contra as cordas, fin de cita, pero, volvo a citar, ler un libro que fala sobre a violación dunha nena poñendo en dúbida o feito non leva a ningunha reflexión que permita avanzar cara á igualdade, a xustiza e a credibilidade das compañeras que sufren, fin de cita. Como se falar literariamente da violación dunha nena non pudese poñernos contra as cordas e como se o libro puxese en dúbida o feito, claro. Patricia Porto Paderne decidía directamente que, cito, facer de altofalante dun violador da súa propia filla non aporta nada, fin de cita. Ao tempo que Andrea Varela Freige sentenciaba, cito, as vítimas non importaban nada, nin tan sequera se decía demasiado o seu nome, despersonalizándoas, roubándolles a súa identidade. As escenas explícitas de abuso resultaronme innecesarias, morbosas, algunha quitoume de dormir. As mulleres no libro odianse, non hai empatía, só egoísmo, fin de cita. Todas elas son, por certo, escritoras. Escritoras que ensuizan os libros doutras escritoras. Mulleres que miran mulleres. Así se construe un discurso falaz sobre o argumento dun libro a través da vigilancia atenta das salvadoras do correcto feminismo. Por tanto, só faltaba propor o castigo. Eli Ríos propuña, cito, se non escoito música que agreda as mulleres ou non poño os discursos de Vox para almorzar, tampouco leo obras que se posicionen do lado do pensamento único unificador que pretenden convencerme que o sistema patriarcal é o que máis me convén. Fin de cita. Novamente, unha autora propondo a non lectura doutra autora, aínda que resulta rechamante como, resultando do libro un obvio debate público no que elas mesmas entran en unha suposta lectura que, de producirse, movilizaría as súas conciencias, lle negan a capacidade para xerar pensamento. Como di Ríos, cito, describir unha violación brutal que nos remexa as tripas pode facelo calquera. Xerar pensamento crítico desde o lado das invisibilizadas, violadas, torturadas, agredidas, desde o lugar das non privilexiadas, iso sí é complicado, porque abre fendas no sistema para que creamos as vítimas, para crear unha rede de apoio, de sororidade, que ainda é moi feble para asentar un eu si te creo real e non de manifa. Fin de cita. Será que eu si lín o meu libro, pero de verdade que xuraría que é xusto iso que transmite. E dá a casualidade de que fun eu, que non pontifico nin sequera nas manifas, quen escribiu todo iso, non outras autoras vivas da literatura galega. Como dicía, o cuida a cuestión é que o libro en ningún momento fala nada diso, nada. Quen lea o libro da filla verá xustamente unha historia na que se fala da necesidade de crer como un exercicio de responsabilidade que ten moito de político. Unha historia na que, ademais, as mulleres se negan a seren vítimas e actúan. Unha historia sobre responsabilidades inherentes a ser nai e tamén a ser filla. Obviamente, o discurso de todos eses comentarios estaba destinado a espallar un prexuizo que desatase o desinterese polo libro e, por tanto, provocase a súa non lectura, a non compra, o descrédito sobre a autora, non só como escritora, senón moi especialmente como feminista, algo xa acreditado polos seus pecados anteriores, nomeadamente maternosofía, o linchamento público, a queima. Todo moi lexítimo, por certo, tan arduo como innecesario, pois a pandemia estaba contribuindo abondo a silenciar o libro.
Mais por que falar tanto do libro da filla, entón? Por que ningunha desas persoas deixou un só comentario nas miñas redes ou nas súas? E si ateigaron un pequeno post semipromocional dunha persoa que posúe un blog de crítica independente. Por que tomar tantas molestias? Seguramente a resposta non estea tanto nesta pequena polémica en sí, senón no que aconteceu despois, toda vez que houve voces solventes que defenderon outra lectura do libro, claro. Pero este aínda se viu inmerso noutro debate que, en realidade, tamén tiña que ver con a interpretación feminista, mas neste caso tradicional, da tradicional sociedade galega, de xeito que o discurso identitario pisaba no chanzo superior, o nacional, que tamén ten moito que ver coa maternidade, por certo. Nun acto organizado en outubro de 2020 polo Club Faro, unha persoa entre o público referiuse na quenda de preguntas a un aspecto concreto do libro. A crítica que, a través dun dos personaxes, se realiza sobre a sociedade rural galega, tratada desde unha perspectiva non arcádica, pouco idealizada, expresada desde a visión dun espazo que desconfía do progreso e que serviu para a opresión das mulleres, dos débiles, nomeadamente das mulleres e das nenas. Desde a publicación do libro, defendín que a sociedade galega podía observar nun rural idealizado por certas posicións políticas os espazos onde campa o abuso a nenas e onde a liberación das mulleres aínda hoxe é difícil debido ao arraigo dunha ideoloxía da violencia e da represión. En ese acto, a resposta foi esa, sen que, de certo, se xerase debate ningún. Male a miña frase, de certo desafortunada, e máis se descontextualiza, que nutriu o subtítulo da noticia no xornal que organizaba o acto. Decía eu, aí, calquera que coñeza unha aldea galega sabe que é unha porquería vivir nela. Faltaba reproducir o final da frase, por certo, que era para as mulleres. Neste caso, a mecha foi prendida por un coñecido dirixente nacionalista nas súas redes sociais que finalmente retirou a crítica ante a miña explicación e ante o aluvión de insultos e despropósitos vertidos sobre min, sen sequera ler o contido da noticia ou mesmo a miña explicación e petición de disculpas, obviamente, no mesmo medio. Daba igual. O feito curioso é que nesta ocasión o libro da filla, contexto obvio do debate, foi excluído. Por que senón ia falar eu dese asunto? Mais aínda, cal sería o motivo para ter eu unha palestra pública se non era falar dun libro meu? Pero non. Cito, hai algunha escritora galega moi moderna que últimamente debeu de tomar algunha beberaxe moi mala. Iso o que lle dan moito a palabra e aproveita para decir barbaridades unha e outra vez. Despois de dar voz a violadores, de defender o feminismo de sexo en Nova York, de botar merda sobre compañeiras porque lles dan premios e a ela non, e de insultarnos as que levamos moito tempo traballando chamándonos lobby feminista, pero ela non era feminista. Ai, que perdida estou, ou está ela. Hoxe bota merda sobre o rural porque todos os males de Galicia proveñen da montaña de Lugo e calquera que coñeza unha aldea galega sabe que é unha porquería vivir aí. Todo isto, claro, usando os medios máis humildes do Diario Xeral do PP de Galicia, COZ, e sucursais locais, porque ela está moi discriminada. Estánse empezando a hinchar moito os morros. Escribiu unha das persoas máis activas na crítica ao libro da filla e axiña retirou do seu muro. Mas a declaración estivo aí un tempo e aporta moitos elementos que explican esa maraña de intereses, tomas de posición e, sobre todo, a adxudicación dunha sorte de hexemonía que a capacitaría para o xuizo e, por tanto, para a ameaza. Surveiller e punir. Vixiar e castigar. Estamos atentas e atentos ao que dis e castigamos. Mesmo con esa referencia física, hinchárseme os morros, ai, tan patriarcal. Obviamente, a referencia ao xornal onde escribo e a miña inmerecida visibilidade, quen outorga aquí o dereito a ser unha intelectual visível neste país? Desde a que teño denunciado procedementos de manipulación de algúns premios literarios, nos que eu, por certo, non participo, ou desde onde sempre me amosei como unha feminista radical e beligerante, malia non responder a afiliacións de grupo, amosan cal é, na miña opinión, o problema. Hai un feminismo, o meu, que non diverse de feminismo ningún, mas que expón a quen o practica eu dun xeito percibido como ameaza por persoas cuxa vontade é de tentar a hexemonía do discurso feminista, un discurso, ademais, que se entretece en boa medida como justificación de algún dos postulados menos discutidos e probablemente de revisión máis necesaria do nacionalismo galego. Tamén me teño declarado nacionalista en múltiples ocasións, pero, curiosamente, non é o meu nacionalismo o que se cuestiona, senón o meu feminismo, e tamén a miña condición socioeconómica, que me desacreditaría para opinar sobre o mundo que me rodea.
Unha vez máis, a demostración de que o de menos é o que escribimos, pois o problematizado é o feito de que a autora conseguiu colocar o discurso feminista en lugares aonde nunca chegaron outras, desde posicións intelectuais e discursivas ás que nunca se atreveron persoas que, en cambio, reparten acreditacións de feminista, de esquerdista e de nacionalista. Efectivamente, é así, mea culpa. Nos meus libros e artigos profeso un sentido crítico que cuestiona determinadas prácticas dunha acción política que disfraza de feminismo o que en realidade son outras cousas, outros intereses, mesmo outras condicións lexítimas, outras tomas de posición que serven a fins alleos á acción feminista. Que é o feminismo, pois? Lonxe parece todo isto da sinxela definición que daba Chimamanda Ngozi. Feminista é todo aquel home ou muller que di, sí, hai un problema coa situación de xénero hoxe en día e temos que solucionado, temos que mellorar as cousas. Lonxe tamén da proposta de Caitlin Moran, cando di que ser feminista debería comportar alegría, pois o feminismo é demasiado importante para que lle lo deixemos ás académicas. Por suposto, o feminismo é unha doutrina igualitaria, xusta e combativa que propón a acción. Mais a máis considerei feminista unha acción que impón, insulta, vixía, castiga, proíbe e anula as mulleres, nin os homes, polo feito de se expresaren, crearen e pensaren. Iso semella máis preto da orde patriarcal que non emprega a idea de poder como verbo postulada por Mary Beard, a que implica colaboración, mesmo sororidade, senón esa bella idea de poder cargado de testosterona en que o substantivo se guinda sobre os demais en forma de represón. Están hinchándose meus morros. En Chámame señora, pero trátame como un señor, falo de escribir feministamente, como unha forma de compromiso intelectual en que a literatura se reveste de espírito crítico, igualador e revolucionario para mostrar unha sociedade posível, máis alternativa só pode proceder dunha crítica e análise en profundidade da nosa convivencia e da nosa identidade. E aí está a maternidade, a violencia, os modos de vida, a relación co diñeiro e co poder, na que nos atrevamos a encarar as nosas propias contradiccións e dificultades. Non sei de mellor espazo que a ficción para abordar todo iso, desde a imaginación capaz de amosar mundos posíveis. Só na ficción podemos trabucarnos. A censura, nin a presión para a autocensura teñen lugar neste programa literario que tamén é político. Así que anuncio, señoras, penso seguir facendo o que facía. Non hai nada que cargue máis a unha feminista de razón que os autoritarios e autoritarias que tentan silenciar o seu discurso e convencer de que a súa visibilidade non procede se non pasa o filtro dunhas suizas as que ninguén recoñeceu o feito de séreno. A maternidade tamén é a descrición que se fai en Maternosofía. No panorama literario galego tamén hai voces feministas que non responden a consignas nin a argumentarios alleos ao propio feminismo e persoas que tamén nos graduamos xa en feminismo sen necesidade de que, ademais dos patriarcas, veñan as outras feministas a obrigarnos á avaliación, a sospeita e a dúbida constantes. Os abusos sexuais, a violación, a prostitución, a posición a crítica de moitas mulleres tamén existen e non deixarán de existir por dicir que a literatura galega non as trate. O único que pasará é que a literatura galega non proporcionará ás súas lectoras e lectores a explicación da realidade desde aquí que elas e eles irán procurar a outros lugares, insistindo nun alleamento do que só nós seremos responsáveis se permitimos que as nosas liortas, egos e divagacións as arreden do verdadeiro sentido da literatura, explicar o seu tempo a través da ficción. O certo é que a Simone de Beauvoir as demais feministas tamén acusaron de non selo, e, polo visto, Pardo Bazán non podía ser feminista, malia telo dito con esa verba avant la lettre, porque era rica. Absurdeces do feminismo en todos os tempos. Galicia, neste sentido, tamén é tristemente normal. Grazas. Abrimos unha pequena quenda de preguntas. Non sei se alguén ten algunha que queira facer. Podes animar, estamos aquí pouquiña xente. Vexo que non. Bueno, eu quería che facer unha pregunta, aproveitando que estás hoxe aquí. Falaches de 4 dos libros que temos na mesa. Eu precisamente quería che preguntar
sobre a construcción da maternidade do outro que non mencionaches, de Memoria de Cidades en Luz. Como se construe a maternidade tanto de esa novela como do resto que levas escritas, porque son maternidades moi diferentes, e queríache precisamente preguntar sobre iso. Bueno, a Memoria de Cidades en Luz, en realidade o que hai é unha maternidade realmente construída, non? Porque non procede da cuestión biolóxica, non? O protagonista de Memoria de Cidades en Luz asiste ao asesinato da súa nai e é, nese mesmo momento, adoptado, non? Por unha muller, Lucía, que decide ser nai del e educalo, non? Como se fose o seu fillo, non? Asume, digamos, esa maternidade adoptadora, non? Esa que é indiscutiblemente voluntaria, non? Entón, o vínculo de Lucía co protagonista pois vai por aí, non? Vai por esa idea dunha maternidade non vinculada co biolóxico, que ao final tamén é a reflexión que está en maternosofía, non? É dicir, por que o biolóxico é o que nos marca desde o punto de vista maternal, non? O que pasa que, claro, neste caso é, en realidade, un tema relativamente tangencial, non? Na novela, porque se conta máis, digamos, a peripecia histórica ou a peripecia case épica, non? Dos personaxes, que o seu vínculo, non? Materno-filial. Moitas grazas. Non sei se alguén quere facer algunha... Perdón, que non te oio, Marga. Que quedei impresionada co texto, que me gustou muitísimo, e realmente eu ainda non li o libro da filla, non por nada, a pesar de ser amiga de moitas das cousas que non me aches. Agora xa teño moitas ganas de ler, o que pasa que a miña cabeza non dá para moitas cousas, sabes? Quedeime co libro que me encantou o título e a portada, que xa temos falado, de chámame señora, pero trátame como un señor. E realmente eu, despois de oír todo isto que acabo de oír, realmente dá a impresión de que ti o que escribiches foi sobre a banalidade do mal. Realmente eu sinto-te a ti agora como, por primeira vez, de verdade, digo así, como se debe de sentir Hannah Arendt cando escribiu o que escribiu, sabes? O sea, realmente, bueno, estou realmente impresionada porque non me entero das cousas que pasan no meu redor. A ver, o libro da filla, en realidade, o que conta é a partir de un feito real, porque eu creo que moitas veces o que se esquece é que realmente o punto de partida é absolutamente real. É dicir, a min un día me chama un señor, a través do meu anterior contacto cos cárceres, me chama un señor para dicirme que si podo falar con el porque me quere contar unha cousa que quere que eu conte, que quere que eu, concretamente, a través do xornal donde escribo, si se lle podería dedicar unha reportaxe. El me conta unha historia brutal de violación da súa filla, dicindo que é absolutamente todo mentira e el quere lavar aí a súa conciencia, non? Eu, obviamente, neste momento, que penso? Pois que ni de coña, claro, que eu a quen creo esa rapaza, sexa quen sexa, é dicir, aplico, digamos, o meu criterio de responsabilidade feminista e política, non? Porque decidir a quen crees é un xesto. Claro, pero esa persoa tamén pode dicir o que lle pete, en realidade, non? E ao final, cando el di o que lle peta, tamén nos está colocando necesariamente, queiras ou non queiras, te sitúa na necesidade de tomarte unha posición. Entón, eu nese momento que eu estaba, ainda non empezar a escribir, pero eu estaba dándolle voltas porque eu quería escribir unha novela sobre o mal, non? E sobre a ética da verdade. Entón, a min esta historia me veu dicindo, ostra, aquí teño, non sabía como canalizar, con que argumento canalizar esa idea, e me veu o argumento caído do ceo despois dese café que tomei con este señor. Obviamente, todo o que se conta na novela a partir de aí é pura imaginación miña, non? Pero o punto de partida sí que é real e me parece que é importante porque ese primeiro capítulo que conta é a posición ética que ten que tomar a xornalista. É dicir, a xornalista ten que decidir se sigue esa historia desde o punto de vista do violador ou se sigue esa historia desde o punto de vista da filla. E decide seguila desde o punto de vista da filla, obviamente. O que pasa é que logo a novela, claro, é polifónica e trata outras cousas e trata outras historias.
Darlle voz ao violador? Pois, hombre, a ver, non sei, eu creo que non lle dou voz ao violador. É un personaxe, non? O sea, que estou de primeiro de teoría literaria, é dicir, é pura ficción. Sí, o que pasa que eu creo que hai un discurso interesado, por eso, bueno, é un pouco o que digo aquí, non? É dicir, pero da novela se fala sin lela e hai un suizo que procede, obviamente, dun prexuizo, non? Sí. Sí, sí, e dela sin coñecela, efectivamente, sí, sí. Pero sí, e o libro realmente, o sea, a mí me dá un pouco de pena que se quedase, digamos, o debate no tema dos abusos, de violación e todo iso, porque en realidade o libro non fala diso exactamente, o libro fala da ética da verdade fronte ao mal. Ese é o tema do libro. E bueno, sí que me parece obvio cando se lee que, bueno, cando leas, xa falaremos, pero sí que me sorprende, non? Que... Gracias. Non sei se alguén máis quere facer algunha pregunta. Temos tempo para unha, se queredes. E se non, pois deixámolo aquí. Moitísimas grazas por vir, Inma. Estamos moi contentas de que puides estar connosco. En extremis. En extremis aquí, movendo os horarios todos. Continuamos mañá cunha xornada dedicada ás personaxes LGBT na nosa literatura, cun relatorio individual de Monse Pena Presas, outro de Daniela Sorei e unha mesa redonda na que participan Carlos Callón, María Reimóndez e Eva Mejuto, e estará coordinada por Nea Barros. Moitísimas grazas e ata mañá.